gracias por estar aí cando eu vos necesitei. Que Lara, Jorge, Cael e Saúl teñáis moitos amigos no instituto e que o paséis moi ben. Adiós, que vamos botar de menos. Majal Valesca e eu queríamos dedicarlle unhas palabriñas especialmente a Lara, con quen compartimos momentos divertidos e risas inolvidables. Así que, só te desexamos que che vaya ben no instituto e teñas 1000 novos amigos. Adiós, aínda que te extrañemos moito. Lara, esperemos que tengas moitos amigos en el instituto y recuérdanos como nosotros te recordaremos a ti y algún día nos reencontraremos de nuevo. Lara, gracias por jugar con nosotros. Te botaremos moito de menos, que te vaya bien en el instituto. Hola a todos, esperamos que tengáis moitos amigos. Lara, espero que xogues moito cos teus amigos e que nos recordes. Adiós a todos. Lara, te botamos mucho de menos, espero que tengáis muchos amigos. Adiós. Grazas por xogar con nós ao fútbol todos os días do ano. E tamén queremos decirvos grazas por apoiarnos todos entón uns moitos. Grazas por entrar con nós de parte de Sergio, Manu, Manuel e eu. Buenos días. Es que me doile. ¿Qué pasa? Sí, como voy. Chan, es que faz ríndote. Sí, como así. ¿Qué temos que decir? O de antes córtalo. Gracias por acompañarme estes 9 anos de miña etapa na primaria e por xogar comigo. Sobre todo, gracias papá e mamá por acompañarme nesta etapa no colegio e gracias tamén aos compañeiros por divertirme. Gracias ao meu pai e a miña mãe por axudarme estes anos a estudiar e as demais cousas e gracias tamén aos compañeiros que tuven por xogar comigo e acompañarme neste tempo. Gracias a miña mãe e ao meu pai por axudarme e a Manolín tamén por pasarme os deberes. Adiós! Chao! Bueno chicos, ya han pasado 2 años, ha sido muy especial ser vuestra profe. Esperamos que disfrutéis mucho de esta nueva etapa y que descanséis mucho este verano. Os mandamos un beso grande. ¡Chao! Bueno chicos, vai serme complicada esta despedida despois de tanto tempo, desde infantil hasta sexto. Pero, bueno, desde o corazón que vos desexo o mellor, que seguro que vai a ser así, e que disfrutedes moito desta nova etapa no instituto.
Conmigo el camino ha sido un poco más corto, pero igual de emocionante, así que estoy muy contenta por vosotros de que terminéis esta etapa y mucha suerte para lo que venga, que seguro que os irá muy bien. Un besito. Un besito, chao. Bueno, chicos, chegou o momento de rematar unha etapa e empezar unha nova etapa. Espero que este novo camiño que vades a emprender vos sexa lixeiro de levar, non teñades medo, todo vos resultará fácil, botade fora toda aquela maxia que levades dentro. Un abrazo moi forte, ata sempre, quero vos. Bueno, pois aquí estamos Iván e eu para dedicar unhas palabras a Jorge, porque está a punto de rematar unha etapa que é a primaria. Estamos dándonos conta de que parece que foi onte cando naceu e xa pasaron case 12 anos da súa vida. Estamos moi orgullosos e queremos que sigas así, con ese carácter que te define. Que esta nova etapa que empezas no instituto que sea tan bonita como a que estás rematando agora. Estamos moi orgullosos de ti. Hola Jorge, que tal? Hoxe pasando ben cos teus compañeiros e profes no último día de curso no cole de Mosteiro? Pois agora disfrutar das vacacións e recargar moitas pilas para empezar o insti con moitas ganas e fuerzas. Un beso, a pasalo ben. Hola Lara. Hola. Pois nada, un ano despois volvemos a estar aquí, pero este ano é para felicitarte a ti. Antes que nada, temos que felicitarte por todo o esforzo e por todo o que conseguiches ao largo destes anos. Como che di Adri, o instituto mola un montón, así que espero que che vaya igual de ben que lle foi a él e que fagas un montón de amigos. E amigos. E amigas. Nada, quero dicirche que quero que sepas que podes contar conmigo para todo, sobre todo para recordarche de vez en cando que hai que estudiar un chisco todos os días, verdad? Ou máis dun chisco. Nada, dicirche que te queremos un montón e que oxalá sempre, sempre seas así de feliz. Sabes que eres la alegría de la huerta siempre. Siempre. Verdad, Adri? Pois nada, un beso, queremoste moito. Chao. Chao, cariño. Hola, lagartija. Pues nada, fai un ano estaba aquí grabando un vídeo exactamente no mismo sitio, no mismo lugar para Adri. Este ano, pois toca para ti. Que sepas que estou super orgulloso de ti, estou super orgulloso de Adri. Vas para unha etapa nova, máis dura, xa o ves por teu irmão, lógicamente, por Adri. Pero, como che digo sempre, a ti e a Adri, intentade dar sempre o máximo de vos en todo momento. O que dá o que ten ou o que se esforza o que pode, lógicamente non está obligado a máis, pero hai que dar todo sempre, todo, para que nunca che quede ningún remordimiento, todo. Que sepas que te quero muchísimo, que vos adoro con locura e que tes o meu apoio incondicionalmente para o que necesites. Para sempre. Un beso, te quero mucho, mi vida. Ola, cariño, chegou o día de cerrar unha nova etapa, pero ven outra moito mellor. Espero que non cambies nunca, que sigas sendo ese pequeno que enche de alegría a casa e que sigas sempre loitando, sempre polo que queres, que te acordes sempre de que vou estar aquí, sempre agarrándote da mão, que te quero moitísimo e que noraboa por todo o que conseguiche todos estes anos. Quérote moito. A ver, hola, Ben, que tal? Pois mira, que dicirche, que agora vas cambiar de etapa, que vas para o instituto, xa vas sendo medio amiño, que a día de hoxe sinto-me orgulloso de ti polo sistema de estudios, non sei como faz. Ás veces penso que este chaval onde saca estas notas, falsificarás ou que fará, que trampiñas farás por aí. Pero bueno, no, xa sei que é a broma, que enormemente orgulloso de ti nese aspecto. Despois, os valores que tes a día de hoxe como persona, de 10 total, porque son moi superiores a min cando era eu da tua edad. E eses valores é o que che pido, por favor, que nunca os cambies, porque te van
levar polo bon camiño, vale? E no tema de estudios tamén. Ora só che falta buscar unha novieta, vale? Veña, un chucho. Hola, Saulín, que tal? Espero que o estés pasando ben. Pórtate ben agora no instituto, que és algo rebeldiño. Vale? E sen bueno sempre. Que te quero muchísimo, un chucho. Xa estou orgulloso de ti. Eu tamén. Espero que esta nova etapa pases moi ben e seixas moi feliz. Que vamos a estar sempre aí. E nada, que te portes mellor. Un chucho moi grande. Un chucho. Guapa. Y en 3, 2... Se te ha visto la mano. En 3... A ver, Gael, ¿ti sabes que están ahí o non sabes que están ahí? No, sí. En 3, 2, 1... ¡Efecto teipa! ¿Y si habláis? ¿Qué decir? Podéis hacer el... A ver, bajamos. Y en 3... Podemos decir buenos días. Veña. Podemos decir barbas de vaca. No, decimos buenos Non, días. Venga. Y en 3, 2, 1... Buenos días. Otro. Si non dá outro. Vos decides o IA, non sou buenos días. Pero a ver, se vos buenos días era así, a ver. No. Ou primeiro vas e despois non. Claro. Bueno, yo no voy a parar de grabar, entonces hacedlo cuando queráis. Espera que Lara afoga. Poño a Lara estética. Non, que teño moito calor. Venga, tira ya para aquí para dentro, Lara. Sí, é blanca. Bueno, yo non ¿Veis?